Que fixemos? Está grabando xa, sí. Que fixemos estes 4 anos? Non, máis ben, que te lembras? Qual foi a primeira referencia que tiveras da Xentalla? Recordo na Xentalla que empezamos a traballar xuntos. E na curaste vos e na curei eu. Todas as obras iban máis ou menos a par. Éramos todos moito máis novos tamén. E crees que madurou o proxecto ou non? Moito, que te falta madurez, que éramos moi novos, con moitas ansias de traballar. Claro, un pouco experiencia tamén todos. Estes 4 niños foron madurando, dese un proxecto grande, e máis, maduramos moito este barrio, que estaba sin axudas de nada, e todo o que viña por aquí. E que implicou a Xentalla para o bairro que trouxe? Sobre todo o xuventud, e que a xente do barrio se conoce entre ela, que antes que non nos conocíamos ninguén. E a obra foi grande, non? A obra estuga. En Compostela, que xa levábamos algún tempo traballando no ámbito cultural, desde diferentes estruturas, chegamos á conclusión de que era necesario criar unha estrutura que aglutinase desde unha óptica nacionalista ou galeguista no sentido máis amplo, todas as sensibilidades e todos os espíritus máis inquietos que había na cidade, con vontade de traballar nese aspecto. E estábamos a observar desde aquí como noutros puntos do país comezaban a surxir proxectos como Artabria ou como a Revira. Comezamos 4 persoas, éramos 4 persoas. Comezou como unha conversa, foi tipo, temos que facer algo xa. Temos que comezar con un proxecto a serio e ver en que dá isto. Foi persoas todas vinculadas xa ao movimento, ao asociativismo, ao mundo do activismo cultural e da lingua. Decir que comezamos 4 persoas é dicir pouco, non? Porque, aínda que sexa obxectiva esa realidade, esas 4 persoas tiñan unhas experiencias, o país estaba nun momento no que estaban nascendo proxectos semellantes, entón a Xentalla comezou sendo 4 persoas, mas 4 persoas e o seu contexto, que era un contexto que favorecía a creación de espazos como este. Comezou sendo unha conversa informal, algo debimos de acertar cando hoxe somos máis de 100 persoas as que estamos aquí organizadas. Foi en novembro de 2003 que, con máis dúbidas que certezas, 4 xoves decidiron por andar un proxecto tan traballoso cuanto necesario para esta comarca. Un proxecto que tería que superar numerosos obstáculos, desconfianzas e esceptismos provocados por anos de pasividade e dispersión asociativa. Había décadas que nos andaban a ofrecer unha cidade catedral de cartón postal, unha cidade xacobella de bispos e portas santas, unha cidade hotel de macroespectáculos e inaugurazóns, descaracterizada, alleada, acomplexada de sí. E nós queríamos e queremos unha Compostela protagonista da súa historia, unha Compostela para os compostelanos e compostelanas, unha Compostela respeitosa con o medio natural, xusta con o pasado e xenerosa con o futuro. Unha Compostela galega, en galego, e que en galego fale ao mundo, que recupere o perdido, reconstrúa o deturpado e crío que aínda non pudo nascer. O que saíse deses encontros tiña que ser unha organización que non estivese vinculada orgánicamente a ningunha estrutura política, que tiña que ser o máis abranxente posible, que non podía deixar de fora a ningunha persoa nacionalista ou defensora da lingua ou con inquietudes culturais que quixese traballar de maneira horizontal e desde a base en Compostela. Eu penso que eu compraría o nascimento da Xentalla con un sair do armario. É como sair do armario, o nascimento da Xentalla para min. Éramos un pequeno grupo de persoas con unhas conviccións moito fortes sobre como facer cultura, como facer activismo cultural e, sobre todo, con unha visión da lingua e unhas ideas bastante fortes, e necesitábamos un espazo, unha maneira de diversificar esas actividades e
e ofrecer esa visión que temos, esas conviccións tan fortes que tiñamos e que temos aínda a respecto da cultura e da lingua. Unha das decisións, por tanto, menos problemáticas foi o que a xentalla tiña que ser. Unha das decisións máis complicadas foi o nome. A primeira decisión foi o nome. A verdade é que foi unha decisión un pouco complicada porque había dúas vertentes, dúas posturas, e por iso un nome composto de Xentalla e de Pichel, porque se intentaron consensuar, non? Penso que di moito do que en global representa a Xentalla, non? Un lugar onde as decisións se toman desa forma, non? Se había xente que optaba por Xentalla e había xente que optaba por Pichel, pois aí non nos vamos a frenar, non? Sabe de noite eu vou pra casa do Zé. Sabe de noite eu vou dançar um pouco e arrastar o pé. Sabe de noite eu vou pra casa do Zé. Sabe de noite eu vou dançar um pouco e arrastar o pé. E a beleza demais. A Xentalla nace para ocupar un espazo, un oco que xa a xente que lanzamos o proxecto sabíamos que estaba ocupado noutras localidades do país. Nos observábamos a necesidade de crear un foro de cultura insumisa e unha cultura que non pida licenza a ninguén para existir e independente realmente, non? Para ser verdadeiramente independentes, pois ese espazo estaba vinculado continuamente a un espazo físico e real, que é o Pichel, que é o que nos permite non pedirlle licenza a ninguén, como dixen antes, non? Entón, creo que ese é o espazo que ocupa unha cultura galega e autoxestionada por nós. A idea fundamental do proxecto era este local, non? Nós no inicio pensamos en que teñamos que comezar con unha actividade como asociación e a partir de aí lanzar o tema do local. Eu penso que o da Asamblea Fundacional, que foi no Museo do Pobo Galego, foi así un momento de dicer, bon, isto parece que ten forma, xa non é a conversa de cuatro no café, é realmente un proxecto que parece que vai dar frutos, xa se vía aí o futuro. Primeiro, a reazón. Estou convencido de que habría sectores na cidade que están máis cómodos tendo asociacións culturais máis obedientes, non? E depois, incluso dentro do nacionalismo, tamén houbo persoas que non gostaron de que non se lle pedira permiso a ninguén para montar isto, que fose unha organización verdadeiramente independente. Bon, foi o primeiro acto, non? Que lle deu forma ao que era aquela idea, aquel proxecto inicial, e a verdade é que foi un pouco como un parto dos moitos que habería, non? Primeiro a Asamblea Fundacional, logo o traballo de organizar as comisións, logo o propio local, que iso sí foi o traballo máis... E, bon, naquele momento a verdade é que non foi moi multitudinaria, pero houve xente que estaba ali que xa quedamos, e xente que xa chegou e logo non fixe un traballo activo, mas si apoiou, mostrou interese e demais. E, bon, o máis importante é que a xente que estaba ali, basicamente a xente que hoxe continúa xunto con outra moita xente, non? Que se foi sumando no camiño. Inicialmente a estrutura organizativa era precaria, un mínimo esqueleto para aglutinar o máximo posible. Os 2 meses que decorreron desde que se lanzou o proxecto até a constituición formal da Xentalla do Pichel serviron para pôr a andar unha máquina que aos poucos estaba a gañar tamaño e complexidade. Estabeleceronse 4 comisións de traballo que permitisen canalizar as diferentes iniciativas que surxían e comezaron a multiplicarse as reunións. A crescente intensidade da nosa actividade preludiaba irreversiblemente o que estaba a virar unha urxencia. Facíanos falta un espazo físico onde realizáramos as reunións, as festas e os debates. Un espazo 100% galego que nos permitise esquivar os obstáculos institucionais das infraestruturas.